Bueno, imos a montar a Carmiña, que é a mascota de abril do Cole dos Castros. Por aquí na base se deixei como un molde para instalala. E creo que vai así. Vamos a presionar un pouco para que se pegue. E nada, estas composicións foron feitas, estive estes días facendo nelas, axudándome que caía e algo tamén xa tiña diseñado, por exemplo o torque xa o tiña feito, hai que aproveitarlo, que este diseño deu moito que facer. E nada, trátase de ir compoñendo. Vou ir enseñando como está sacada cada cousa. Esta, por exemplo, hai un modelo en fieltro que fixo unha mestra do cole, e a partir dese modelo en fieltro pasámolo aí por unhas sillas, primeiro por Gemini, pasámolo por Gemini para buscar unha forma que se parecera, pero que tivera un aspecto máis de dibuixo infantil, e despois con Meshi sacamos o modelo 3D. Este, como é así, formas moi rotundas, a verdade é que foi moi fácil de imprimir, non houve que modificar nada da malla, nada, ese foi todo automáticamente. Bueno, aquí ten un letreiro que eu vou poñer aquí aproximadamente, que isto non lle fixen molde, entonces vou a pegar un pouco de lotite. Normalmente fago iso un rebaixe para que asente mellor. Este non lle fixen nada, pero vai pegar perfectamente. Bueno, este foi diseñado así un soporte para torques, que eu vou poñer tamén por aí. Algo así. E agora o torques. Vale, este sería a composición de Carmiña, que Carmiña é unha tartaruga. Bueno, outro que viredes, que xa fixen varios, é o das letras galegas, de Begoña Caamaño. Begoña Caamaño, con unhas das fotos que hai subidas por aí por internet. En Meshi realicei o busto. Isto é a partir dun vector destruído, e estas letras coa fantástica tipografía de Vila Morena, que é así tan galega, e nada, ves que queda super espectacular. Tamén quedou moi ben o que se fixo do Día da Rosalía, tamén quedou genial. Eso que só había unha foto para mirar. Bueno, este sería outro exemplo. Teño dous, a ver quen yo regalo, quen yo se empaqueto. Vale, este é outra figura que vos vou dicir aí onde partimos. Era simplemente un boceto super simple. Isto foi feito para o Cole do Corvo, para o CEI, non me acordo, CEI Plurilingüe do Corvo, non sei. Fixera ali unha formación hai tempo, pasaranme o rato chato para facer alguna cousa na formación, e aproveitámolo para isto. Aquí sí que houve problemas porque, claro, el Meshi genera a malla, pero claro, non ten en conta que hai que imprimilo e tal. Aquí esta é a primeira impresión que fixen, e rompeu ao sacar os soportes aquí o brazo, porque é super fino, e máis tamén rompeu aquí este tobillo. Pegueino con lotite, pero tiven que facer algunhas modificacións na versión original. O sea, tampouco é que a malla saia perfecta así a principio, de primeiras, porque as impresoras tamén teñen as súas limitacións. Este xa sería
a composición feita correcta. O que fixen despois para corrixir a malla foi facer os brazos máis fortes e tamén fixen máis forte aquí a unión do tobillo co zapato. Despois añadinlle esta especie de peana que tamén lle dá un montón de rigidez. E nada, pois fixen este complemento do trozo de queixo, que este é un archivo que conseguín en Thingiverse, que é un lapicero encima, que podes meter aquí lápices se se aguantan. E nada, tamén me parece que quedou chulísimo, sobre todo cando vedes de onde parte, que é un simple boceto e queda tan xenial. Bueno, outro exemplo que se fixo foi Creapol. Creapol tamén quedou genial, a verdade que tampouco houve que corrixir moita historia. Poñemos aí o debuxo do que saleu. É a mascota de polos creativos do cole de San Cibrao, aquí na Costa de Lugo. Bueno, pouco que dicir, simplemente añadín unha extrusión destes engranaxes para darlle así un aire STEM. Nada, as letras, quedou xa prácticamente tamén genial desde cero. Tiven que engrosar un pouco estas antenas, tamén aquí un pouco que tiña medo de que me romperan os dedos, aquí tamén, por o resto nada, simplemente tal cual o ideou a IA, se darlle a imprimir e listo. Quedou tamén, a mí me encanta, pareceme que reflejou moi ben o dibuixo original do que se partía, a verdade que me gusta moito. E nada, pois quedame canteliño, fixen 2, canteliño si que, bueno, xa partíamos dunha base un pouco difícil, porque era un dibuixo moi simple e moi, bueno, hasta un pouco feo, e nada, xerou isto xa directamente, bueno, paseino por Gemini para sacar o rato así en 3D, e despois, nada, non lle fixen tampouco grandes modificacións. Tiña moitas dudas de que os bigotes termaran, e a verdade que non o fixo mal. Estes conseguín salvalo, este está a punto de romper, este xa non conseguín salvalo cando saquei os soportes, pero bueno, ainda así ten gracia, aunque sean estes bigotes máis cortos, a verdade que quedou moi chulo. E nada, estes libros, este modelo dos libros tamén o collín en Thingiverse, xa o había feito, e como era a mascota da biblioteca, pois puxen aí sobre os libros, tamén fixen uns moldes restando un cuerpo sobre o outro, para que me quedara ben asentado. E as letras tamén, recortei aí para que quedaran tamén formando un bloque. E nada, pois vedes que axudados coa IA podemos facer realidade cousas que alguén imaginou e non sei, pareceme algo verdadeiramente moi chulo, pareceme moi bonito. Poder eso, un boceto de que alguén diseña, imagina, un neno, poderlle presentar isto, eu creo que ten que ser bastante impactante, polo menos ata que nos vayamos acostumbrando. Un saludo e gracias por atender.